Unha planta necesita carbono, collendo aire. Os poros das follas absorbe CO2 e con eso pode traballar. Necesita auga polas raíces. Climas como o noso non suele haber problema. Necesita sol, como ten. E logo necesita diversos minerales, diversos elementos. Entre eles, sobre todo, aqueles que, en canto ten unha boa disponibilidade, a planta se pon como unha moto, son nitróxeno, fósforo e potasio. Por iso, desde hai xa décadas, se fabrican fertilizantes agroquímicos sintéticos, derivados do petróleo, por certo, compostos de nitróxeno, fósforo e potasio, NPKs, en formulacións 15-15-15, 18-15-15, 15-17-15, o que sea. Non vos son ofertimos? Ou nitramón? Bueno, pois esos son os NPKs. Entonces, o problema diso cal é? Cal é o problema diso? Aparte de estar fabricados a partir do petróleo, aparte de ser dependentes do petróleo, dun recurso fósil do que hai unhas reservas concretas que en algún día se agotarán, e ademais traballalas, procesalas, implica daños ambientais importantes. Aparte diso, o que estás facendo, botándolle fertimóns e nitramóns ao chan, o que estás facendo é mineralizando o chan, cargándote materia orgánica. Estás tostando, queimando, digamos, a un montón de seres vivos que traballan aí e que fan unha serie de reaccións no chan que o manteñen esponjoso, que o manteñen aireado, que fan que respire. De acordo? Se nós durante anos estamos botando agroquímicos sintéticos, vale? Decir, non me gusta a palabra química secas, ainda que sea moi usada, porque química é todo é química. A nosa composición corporal é química, hasta o amor é química, digo os poetas. Entonces, pois, falamos de química sintética, me explico, non? Fabricada industrialmente. Compostos que non existían na natureza, por exemplo, en esa combinación. Entonces, se ti botas compostos deses a tutiplén, estás te cargando o equilibrio do chan. E estás facendo que perda fertilidade. Estás facendo que tan pronto chova, os elementos nutritivos se vayan para o fondo. Isto é o sulfato de cobre. Isto é un mineral. Isto é algo que existe na natureza. E isto, combinado, isto disolto en augas, vale? Hai que disolverlo en augas. E combinado con cal, pois fais o caldo bordelés, que aplicado sobre os viñedos, ou sobre as patacas, ou o que sea, evita que o mildeu se propague. Isto é algo natural. Natural non significa que sea inocuo, Ti disolves un montón desto en auga, botas no estanque que tedes aí e nos cargamos a ras, e nos cargamos aos peixes, e nos cargamos o que este aí. É dicir, natural non significa inocuo, pero isto, como tratamento a aplicar no agro, é moito menos contaminante, é moito menos acumulativo, moito menos persistente no ecosistema que os fungicidas sistémicos que se compran hoxe en día nas tiendas agrarias. Isto está admitido na agricultura ecolóxica. Alguén pode aplicar isto a un viñedo e ese viño e esa uva ter a categoría de ecolóxica. Entonces, isto é sulfatar e por desgracia xa non fai que se ninguén. A xente chama sulfatara, pero xa non aplican sulfato. Explícome, non? ¿Sí? Non, se o mira isto é o que mire todo o mundo, non? Bien, aparte diso, entonces, nós preferimos unha agricultura moito máis ecolóxica, non? Con alternativas aos venenos, vimos unha, veremos unha máis, e baseada, sobre todo, en prácticas agrarias tradicionais. Por exemplo, as asociacións de cultivos. Isto ten sentido, ten o seu máximo sentido, en agricultura familiar, en agricultura a pequena escala, onde temos as rías baixas, inda cando se lle vaya moita tienda agraria e se compren auténticos venenos, a agricultura tradicional aquí ten moitos componentes de policultivos. E aquí nunha hortiña, nunha horta do tamaño deste patio, tes hasta 10 cultivos distintos. No agro tradicional, sexa galego, sexa de outras partes do mundo, hai unha serie de asociacións, hai unha serie de probadas, contrastadas, a base de séculos de... Entonces, iso aproveitase. Seguro que alguna vez vichedes un campo de millo, non en Kentucky, non sei se... Pero digo, ao mellor vichedes un campo de millo por aquí pequeno, dun par de ferrados, e vedes que no medio teñen calacús, ou teñen xudías. Na ciencia, incluída a agraria, non se debe despreciar nunca o saber da tradición. De que, lógicamente, todo hai que sometelo, pasalo pola peneira do método científico, como non, pero non se debe despreciar saberes. Bueno, aparte diso, que podemos facer entonces para... Porque ti podes plantar sementes, podes plantar plantas e sementes de variedades locais, adaptadas ao noso chan, ao noso clima, ás nosas condicións. Ti podes utilizar abonos naturais en vez de NPKs, en vez de fertimóns e demais, ti podes utilizar, por exemplo, que abonos naturais utilizaríamos? Estercos de diversos animais, de viñeiro, de
de coello, de bella, de vaca, de cabalo, etc. Entonces, iso, algas, compost, sabes o que é o compost? Un sustrato fabricado a partir de restos vegetales. É todo iso. Entonces, eu podo facer un bicho e comer máis plantas? Que fago? Que fago? Se ven un bicho comerme as patacas ou os tomates ou o que teña, ou o millo, matalo. Claro, depende como sea o bicho, non? Pois se é un oso, mellor, pero sí, aprender a reconocer os aliados, o que nos pode axudar nesa loita e que a veces terminamos en vilmente. Isto que é? Que paxaro? Un páxaro. Que tipo de páxaro? A ver, aplícate o proverbio chino que dixen antes, vale? Que tipo de paxaro este que tenga cresta roja? E un peteiro ben longo e... Colibrí, tío. Que bicho un colibrí, joder? Que bicho un colibrí, alguna vez? Na televisión. Ou no zoo, porque aquí... Entonces, un peto, moi ben, que mo dixo? Moi ben, un peto, un paxaro carpinteiro, efectivamente. Este, está no monte, vai curar con os árboles, pero é un comedor de formigas. Nas hortas é un visitante moi interesante. E este bichiño, este outro bichiño con pelo, é un parente do furón. É un parente, pero é un pouco máis pequeno. É un adenosiña. Este animaliño é un carnívoro implacable, mide máis ou menos isto, pero é un carnívoro implacable. Este bichiño é capaz, por suposto, quede claro, é capaz de entrar nun galiñeiro e matar os pitos, e matar un jalo. É real. Pero eso que enseñanza sacamos de aí? Que hai que exterminalas? A enseñanza é aprende a pechar mellor o galiñeiro. En vez de unha rede así, pues unha rede máis. Que come un urizocacho? Come plantas, porque... Si come plantas, non hai que botar a patadas da horta, o que? Bicho. Come bicho, sobre todo. A ver, pode comer unha mazán. Pero basicamente come lesmas, caracolas, bichocos diversos, miñocas, serpes e incluso carne. Entonces, este é un animal interesante. Ese mismo principio se usa con trampas de cor. Aquí vedes un plastiquiño azul con unha capa de pegamento. Os trips, uns bichiños que nos invernadoiros dan moito problemas, pois van a por esa cor e quedan aí pegados. Temos cosas como esta. Que temos aquí? Unha botella de refresco ou de auga, facemos un burato por debaixo e metemos unha varilla. Esta varilla pode ser máis grande, non? Entonces, cando sopla o vento, isto xira, ¿sí? Entonces, esta varilla enterrada transmite unha vibración ao chan. E isto fai fuxir a alguén. Que nos dá problemas nas hortas? As toupas. As toupas non comen cebolas ni zanorias, simplemente están no seu camiño e ao acabar rompelas. Pero todo eso que se ve a veces nas tiendas de veneno para toupas, trampa que nos rompan unha cebola, ou pasar por facer o burato, está comendo o grilo ceboleiro, a un insecto con aspecto de bulldozer, que ese sí que se come as cebolas. Por lo tanto, erradicar as toupas dos arredores non nos interesa. O que nos interesa é unha vibración que normalmente significa bicho grande, escapa. Outras formas, non? Podemos aquí. Onde os venden na etiqueta pon águila, pero non é un águila. Isto concretamente é un gavilán. Entonces, hai búhos tamén, sí, hai búhos de plástico e además hai uns moi chulos, hai uns que tiran a cabeza. Exacto. Entonces, nós o que podemos facer é colocar algo así. O gavián, ademais, dalle moito medo, especialmente os paxaros, porque é o experto en perseguilos a ras de chan. Un miñato, eses castaños que vemos nos postes da luz, eses van desde arriba, kia, cando ven algo bótanse. Pero este persígueos entre as ramas. Este dalles pánico. Por eso se escolleu este bicho para facer as... Entonces, colocar un destes na viña, cando están as uvas empezando a madurar, ou na cerdeira, na árbore freiteira. Con isto logramos que as bandas das destorniños que van a vir cambian e van a outro sitio. Non necesitamos terminar o estorniño. Solo necesitamos que lle vayan a con estes ollos que asustan un montón, verdad? E o colgamos, le ponemos, le facemos un buraquillo. E funciona de verdade? Bueno, a ver, normalmente se poñen así xa solamente con... Sí, eso sí, sí. Bueno, pois ainda por riba o paxariño ve estes ollos así que saben que poden ser presa deles. Crees que pode ser moi efectivo? Bueno, pero de ser algo efectivo, que sea algo. A ver, non van a funcionar para toda a vida, non? Que pasa como... Hai que cambiar... Claro, cambiarlo de sitio e a cara. Lógicamente Bueno, non funciona no igual sé. que un moucho de plástico Claro, así, como- que o vendes de todos lados. Eso é o momento de susto. Non todo funciona Está girando. para ser. Y lle posa tamén esto a nariz. E logo lle facemos un buraquiño e lle ponemos unha tanza. Vale, cuarto. Está pegado. Yo quiero un coso.
Espera, tío, estoy poniendo yo. Tío, David, ya está, solo es. El mío no tiene nada. No metáis las manos. David, Marci. Entonces, señor cuadernillo, por favor, animo vos a lelo, vale? Podemos ser bastante...